Ben, desde Marea celebramos que o Goberno chegue a esta conclusión, pero miren, voulles presentar aquí unha iniciativa que é un simple recordatorio de algo que nos registramos na Cámara Galega no propio mes de novembro e que foi unha constante despois de que no ano 16 nos soubésemos da concesión da prórroga por parte dun goberno en funcións, no ano 16 por parte do goberno de Mariano Rajoy. Desde aquel momento nos xa dixemos que incluso por riba de evaluacións políticas que nos parecían evidentes e era que era un aproveitamento torticeiro dunha situación dun goberno en funcións onde o que se estaba facendo era pois un uso espurio das institucións, aproveitando as portas xiratorias, aqueles que estaban dirixindo ENCE, que foran os mesmos que dirixiran no seu momento o goberno do mesmo partido político, estaban usando unhas institucións públicas con fins privados, polo tanto, posta unha vez máis a política ao servicio dos intereses particulares. Nós naquel momento xa dixemos, desde Marea, xa dixemos no ano 16, que esa actuación era contraria a dereito. Nos dixemos que non se podía utilizar un goberno en funcións para dar unha prórroga que naquel momento incluso a nivel temporal por os procedementos administrativos non estaba xustificada. Por lo tanto, había unha fraude da lei, un uso fraudulento do dereito, unha desviación de poder que debía dar lugar a que se anulase esa decisión. Cando hubo un cambio de goberno, como vostedes saben, o propio Consello de Ministros, como calquera administración, pode retractarse da súa situación. E iso que significa? Que en casos nos que se adoptan decisións das que se é consciente que son contrarias a dereito, se pode iniciar un proceso de revisión de oficio. Eso foi o que nos lle pedimos no seu momento, primeiro ao Goberno do Partido Popular e logo ao Goberno do Partido Socialista, sobre todo ao Partido Socialista, que fosen valentes. E a valentía consistía, e así o fixemos saber ao Goberno Socialista, en iniciar un procedimento de revisión de oficio. Dados cales son os prazos, se podía iniciar incluso un procedimento de declaración de lesividade, pero o que procedía, entendemos nós, era un procedimento de revisión de oficio porque a decisión era nula de pleno dereito. E o goberno de Pedro Sánchez, con el mismo a cabeza, de forma timorata, o que dixo era que xa non se podía facer nada. Ben, pois agora o que temos é que o goberno do Partido Socialista descubre a iniciativa de En Marea, descubre a posición política e a posición xurídica de En Marea e en tempo de desconto, en tempo xa electoral, non digamos preelectoral, decide acomodarse a algo que era un clamor social en toda a ría de Pontevedra e en toda Galicia. A empresa pode ter unha ubicación alternativa, non é necesario que a empresa estea situada na ría de Pontevedra, non existe ninguna razón que xustifique a prórroga concedida na ría de Pontevedra e, polo tanto, con un uso fraudulento dun goberno en funcións, o que procede é revisar esa decisión e, polo tanto, anulala. Ben, cal é a conclusión política que debemos extraer desta posición xurídica da Avogacía do Estado como consecuencia da posición de campaña do Partido Socialista? Pois que foi En Marea a que condicionou a posición social, a posición ambiental do Partido Socialista. E iso que nos queremos seguir sendo con maior intensidade se cabe a partir do día 28 de abril. Unha forza política que condicione en pro dos intereses xerais do noso país, en pro do noso medio ambiente, en pro dun futuro productivo, dun futuro sostible, non solamente para a ría de Pontevedra, sino para o conxunto do país, unha forza determinante. Determinante duns valores que outros solamente veñen a eles a remolque, como pasou agora co Partido Socialista. Veu a rescatar unha posición política que xa anunciara En Marea facía 6 meses, única e exclusivamente por intereses electoralistas. Nos intentamos trasladar isto previamente e o que obtemos agora, solamente agora en tempo de desconto, cando se podía ter feito isto moito antes, se pode aproveitar aínda e combinamos directamente ao Partido Socialista a que aproveite eses benres sociais e os convirta en benres ambientais. E combina directamente ao Partido Socialista a que converta o próximo benres, o próximo Consello de Ministros, nun benres ambiental e, polo tanto, declara nulidade de oficio
da prórroga concedida ence polo Goberno en funcións do Partido Popular. Ben, esta é a posición útil para a cidadanía de Galicia que quere seguir tendo en Marea, aqueles que condicionemos o discurso político, aqueles que condicionemos as políticas públicas que redunden en beneficio ambiental, en beneficio laboral e en beneficio de cohesión territorial do noso país. E por esta razón, como teñemos aquí xa varias iniciativas registradas do propio mes de novembro, traeremos ao pleno deste Parlamento de novo esta cuestión para poder actualizar os términos dun debate que nos pensamos que é un debate que vai estar de actualidade hasta que consigamos ver de forma efectiva como ENCE se desmantela da ría de Pontevedra. Se queren formular algunha cuestión, sei que ademais isto concretamente ten complexidade xurídica, tamén estou en condicións de explicala se algún de vostedes tuve interés no asunto particular. Moi ben, pois. Podendo facer a nulidade ao campo seguir no litixio o proceso judicial sería máis longo, se levara bastante tempo en resolverse. Sí, aí a posición do Goberno é unha posición incompleta, é casi como un querer e non poder, porque dan instruccións á Avogacía do Estado para que se allane das pretensións, pero o Goberno podería facer pola súa propia autoridade iniciar unha revisión de oficio. Eso non require ir a ningún tribunal. Eso a propia Administración inicia, o propio Consello de Ministros inicia un expediente onde, tendo en conta a prórroga do expediente anterior, dice, pois, chegamos á conclusión de que isto é contrario a dereito e, polo tanto, declaramos a nulidade pola nosa propia autoridade como Consello de Ministros da prórroga concedida. E isto podría ser o que dura a tramitación do expediente, é dicir, un procedimento realmente curto no tempo e sin un longo tedio xudicial. O que acabamos de ver agora, por eso, nos parece simplemente un inicio tímido do que tiña que ser unha posición política decidida. É posible que agora nos encontremos con que din agora non dá tempo a estas eleccións. Moi ben, puideron facelo antes porque en Marea presentou iniciativas no propio Congreso dos Deputados, concretamente Alexandra Fernández, deputada por Pontevedra, do Grupo Parlamentario de Marea, para que esta decisión fose adoptada en tempo e forma polo Partido Socialista. O espacio político de Marea é un espacio cohesionado. De feito, quería reivindicar a Marea, o espírito de Marea e as mareas. Hoxe somos máis Marea que nunca. En Marea xurdiu no ano 15 como un espacio cidadán e cidadanista, un espacio que superaba as dinámicas de coalición de partidos políticos, porque novos ou vellos os partidos políticos condicionaban para mal e impedían a participación plena da cidadanía na política e por iso xurdiron as mareas municipais que foron tan exitosas en cidades como esta na que nos encontramos, en Compostela, onde superando as dinámicas de coalición as persoas sumaban unha a unha e ningunha sumaba máis que outra polo feito de estar ou non afiliada a ningún partido político. Por lo tanto, nos convencidos e convencidas de que ese éxito, que foi o que nos deu lugar tamén á constitución de Marea como un espacio político organizado á imaxe e semellanza das mareas municipais, é o que hoxe concorre ás eleccións xerais para o día 28 de abril. Nos, polo tanto, estamos convencidas e convencidos de que ese espírito que no ano 15 nos lanzou a un éxito importante en todo o país vai ser un éxito que agora se repita nas eleccións do 28 de abril. O noso compromiso inquebrantable é un compromiso de unidade que temos cos movementos sociais, que son aqueles de onde vimos non solamente da indignación cidadá, sino sobre todo do compromiso cidadán. Vemos que os espacios sociais están máis cohesionados que nunca na defensa dos servicios públicos, na defensa da sanidade pública, na defensa da igualdade entre as mulleres e homes, na defensa da xustiza ecolóxica. Vimos de ver un novo 15M, unha primavera ecolóxica, unha primavera ambiental que a xente máis moza o venres pasado, que en Marea xa saludou con anticipación, e ese é o espírito que neste momento envolve as mareas, do 15M ao 15M, pasando polo 8M, daquel 15M no que superamos esa idea de que
os partidos políticos non representaban os cidadáns e as cidadás á hora de establecer novos espacios de participación, e iso foron as mareas, de participación en términos democráticos, de participación con ética na política, de participación cun contrato social en forma de programa que levamos hasta as súas últimas consecuencias, e despois dunha idea de participación interna clara, transparente e sin pactos de despachos, é dicir, mediante primarias abertas á cidadanía. Gostaría moito recordalo, somos a única forza política que neste momento está en activo en Galicia, a única, na que calquera de vostedes puderon inscribirse hasta o día 28 de febreiro e candidatarse ao Congreso ou ao Senado. De tal maneira que vostedes hoxe en día, se así o desexasen, podíanse ter postulado para candidatos ás eleccións do 28 de abril. Esta é a grandeza dun espacio político que é cidadán e que, polo tanto, busca entre os seus principios, volvendo ás orixes do 15M, a máxima transparencia e a participación na vida pública das persoas sin maiores dificultades e sin ter que pasar polo que pasa en outros partidos políticos, por un aparato burocrático que condiciona intereses que non teñen que ver co interese xeral quen vai ocupando cada posto nunha lista. Sí, dese aparato burocrático, de pactos de despachos, creo que se cree que é o que se deu na outra vosotros ao Parlamento. Non me corresponde a min avaliar o que pasou con outros actores. Sí, en Marea, tal como se presenta estas eleccións xerais, sin Podemos e Esquerda Unida, ten un evidente sesgo nacionalista, tamén está o BNG. Cree que esa fragmentación dentro do nacionalismo galego pode ter consecuencias nestas eleccións e que ningún dos partidos hace representación no Parlamento? Si algo se define en Marea como un espacio cidadanista, polo tanto, ese é o que nos caracteriza como un espacio republicano, como un proxecto nacional galego baseado na democracia e na xustiza social. É un proxecto que supera a dicotomía entre os que eran nacionalistas e os que non o eran, entendendo que é unha idea compartida e común de país, unha idea de país inclusivo, unha idea de un país que non quere deixar a ninguén atrás. Nos pensamos que esa é esa idea de país que cohesiona, que nos cohesiona a todos e a todas e que, polo tanto, supera as caracterizacións de antigos partidos nacionalistas. Nos non nos definimos como unha forza nacionalista, sino como unha forza cidadanista, e o noso espacio cidadán é Galicia, e un espacio cidadán que nos baseamos na democracia, na participación e na xustiza social, na realización das políticas públicas. Polo tanto, nos confiamos en que esta fórmula, que foi unha fórmula superadora de antigos antagonismos, seña unha fórmula que teña os visos de triunfar nas eleccións do día 28 de abril. Para nós iso é fundamental. Nós facemos unha escoita principal das demandas sociais que se producen a través de movimentos sociais que non se conforman e que non se resignan a un goberno da dereita a que nos leva sometido Núñez Feijóo durante estes anos, cunha decepción constante dos que foron antiguamente os seus votantes. E nos decimos isto porque nos apelamos neste tempo novo, nun tempo no que é certo que non haberá maiorías absolutas, a aglutinar un gran espacio cidadán que teña como frontispicio central a reivindicación e, polo tanto, a realización de dereitos sociais. A xente quere vivir mellor e a xente está farta de que lle tomen o pelo en moitas cousas e o Partido Popular leva facendo, particularmente en Galicia, os últimos 10 anos. Nun estado onde se sigue recortando en sanidade, vemos como se pasa o imposto de patrimonio ás 7.000 persoas máis ricas de Galicia. A xente non quere eso. Para a decepción dos votantes do Partido Popular, como dijo, cree que vostedes, o espacio en Marea, como era coñecido ata días de hoxe, tamén decepcionou a xente que apoiou por eles hai 3 anos? Creo que Marea está en posición de ilusionar a moita xente, porque o discurso político co que nos presentamos ás eleccións é o discurso político dun percorrido que foi coherente ca súa ética política. O espacio político de Marea non se torceu nunca no ámbito da ética na política, tampouco nos torcemos nunca no compromiso co contrato social que nos teñamos coa cidadanía, nesa sorte de Axenda Galega do Cambio, onde fomos coherentes ata o final, e finalmente fomos coherentes tamén ca idea de dar voz á xente de forma interna, de tal maneira que aquí ninguén ocupou ningún tipo de responsabilidade se non era previo sometido a un proceso de primarias. Mire, o que decepcionan son as forzas políticas que non cumplen aquilo que se comprometen. E o espacio político de Marea
comprometeuse e cumpliu con todo aquilo que viñera a facer a política. E nós estamos seguros de que o día 28 de abril imos, e así nos presentamos con humildade, someternos ao refrendo desa cidadanía sobre eses principios, e nós humildemente entendemos que somos capaces de ilusionar porque nos mantuvemos firmes e coherentes con nosos principios hasta o final. Hai forzas políticas que prometen unhas cousas e logo fan outras, e vémolas a cotío. Non é o caso de En Marea. A En Marea que hoxe teñen vostedes diante, que é unha Marea que é coherente, unha Marea que é cidadá, unha Marea que non se supedita aos partidos políticos, nin aos clásicos, nin aos novos, que non se supedita a ninguna outra cuestión que non fose aquel clamor que durante o quinquenio pasado pulou por unha forma diferente de facer política a cada súa madurez, superando as ataduras a partidos políticos clásicos ou novos e a calquera tipo de consideración que non seña o sometemento ás reclamas sociais por vivir mellor. O grupo parlamentario forma parte dun esquema organizativo que é o espacio político de En Marea e, polo tanto, estou seguro de que iso seguirá funcionando así, igual que funcionou hasta ahora. Sí, despois da decisión de Anova de non concorrer as eleccións, non sei se fai vostede o que é un chamado a esa militancia de Anova a que se sumen ou participen. Sí, eu non quería presumir aquí tampouco, non? Pero é certo que tanto na dirección de En Marea como nas listas que En Marea presenta as eleccións do 28 de abril, listas que foron escollidas en primarias abertas á cidadanía, existen militantes tanto de Anova como de Podemos. Polo tanto, nos entendemos que todas as forzas políticas teñen plenamente presentes e representadas as súas aspiracións no ámbito ideolóxico dentro da xente que se postulou ás listas para as primarias. Quero recordar, por exemplo, que a primeira persoa posicionada na candidatura ao Senado por Pontevedra é unha militante de Podemos. Hai militantes de Podemos creo que nas catro provincias en algunha das candidaturas, igual que sucede tamén con xente de Anova. Quero dicir con isto que o espírito no ámbito ideolóxico e a base militante desas organizacións están plenamente presentes neste espacio que é cidadanista, pero que decidiu liberarse dos corses partidarios, entendendo que debemos de escoitar, sobre todo e únicamente a eses movimentos sociais que reclaman a mellora de dereitos. Bueno, as persoas a título individual podense presentar polas formacións que queiran, igual que xente do PP que ora se postula por Ciudadanos, non? Mais alá diso, o proxecto político de En Marea é o mesmo agora que o de fai uns meses, que é o mesmo, ten a mesma morfoloxía que o xurdido a raíz das eleccións autonómicas do ano 16. Polo tanto, como proxecto político, como marca política, ese espacio está consolidado, ese espacio é un espacio que se compromete única e exclusivamente ca idea de democracia, tal e como entendimos desde o 15M, ca idea de igualdade, ca idea de ecoloxía, ca idea de progreso social, e ca idea da defensa inquebrantable dos intereses do noso país. E creo que esta dirección e esta En Marea deixou moi claro que non había nada por riba deses compromisos, nada. E, polo tanto, estamos seguros de que a cidadanía sabrá ver nesa coherencia cos nosos compromisos unha forza política que será referente para estas eleccións. Pecho ca idea que abrín esta propia intervención, non? A idea de que a posición política de ENCE que agora ten o Partido Socialista non se tería producido se non fose pola posición política que xa avanzou En Marea no seu momento. E se tivese sido sincera por parte do Partido Socialista, pois xa teríamos ocasión de ter visto fai varios meses e agora se fai en clave exclusivamente electoral. Ben, nos fixémola de forma sincera en clave política desde o primeiro momento e iso que quere seguir sendo En Marea, unha forza política que arrastre as outras forzas políticas a idea de democracia, a idea de xustiza social, a idea de defensa dos intereses do país. Ainda que despois se poñan as medidas finxindo que son ideas propias, cando sabemos que realmente, porque temos hemeroteca e porque temos iniciativas registradas, son apostas políticas de En Marea.
Moi ben, pois moitas gracias pola súa atención.